Hai tres cousas que non poden faltar na Feira Franca: a comida, o viño e a vestimenta. Esta última é a que máis quebradizos de cabeza levanta entre os veciños, tal vez pola gran variedade de traxes que ofertan as tendas da cidade, dende os máis tradicionais ata os máis creativos. Como sempre, atareados a última hora, a xente espera a última semana, entón é cando andamos máis a 100 todos. Pero bueno, como outros anos. Os traxes de princesa de mesoneira nunca fallan, pero este ano as mulleres decidiron coller o escudo e a espada e converterse en guerreiras. Las mujeres este año son guerreras, es decir, aldeanas, vamos a quitar un poco la flor y vamos a darle la vuelta un poco y vamos a ser un poco a la chica más fuerte. Y eso es lo que vienen buscando las chicas. As campesiñas cada día menos. Como a festa xa leva moitos anos, pois a xente está aburrida de determinadas cousas. Igual que as actividades lle cansan tamén, que son moi repetitivas, pois a roupa pasa o mesmo. A xente se cansa de levar o mesmo estilo, entón agora pois ten de outras cousas. E a verdade é que os traxes de guerreiro pois permiten ir moi fresquiños. En canto aos homes, parece que se deixaron levar pola previsión meteorolóxica e decidiron mercar traxes máis frescos. Os homes cando veñen en plan, dame o primeiro que teñas, que sea lixeiro, que non me dé moita calor, tal, non sei que. As mulleres sí que gustas de ir máis preparadas. Buscan muchos chalecos, pantalones, la camisa, lo típico, pero luego tenemos los que son los guerreros, que también vienen, los más atrevidos, tenemos túnicas también, el fresquito, que no haga calor, todo esto. E se unha cousa está clara este ano é que as series e as películas influenciaron moito aos pontevedreses. O único que cambia é que a xente estaba enganchada a Juego de Tronos, agora porque ya acabou, pero entón veñen aquí, eu quero de Jon Snow, e as mozas, as cativas sempre veñen en eu quero de arquera, quero de guerrera, cando antigamente sempre venían eu quero de princesa, eu quero de tal. Os prezos, como sempre, varían moito en función da categoría e poden ir dende os 20 ata os 80 euros. Ahora tenemos de oferta y tenemos ahí unas camisas y chaleco. Las camisas las dejamos a 33 y los chalecos están sobre 40, más o menos. Te puede salir a lo mejor el más baratito entre 68 euros. Os prezos van entre 20 a 45 euros, máis ou menos, e alquiler e venta, pero estamos intentando vender xa dende o ano pasado para liquidar todos os traxes e tal. Os precios, eu teño precios moi económicos, porque, bueno, quero que toda a xente participe e que o precio non sea o motivo de non poder ir. E aínda que coa Feira Franca a cidade volve ao medievo, o que non desaparece nesta festa é Internet, unha plataforma que dificulta, ás veces, o traballo dos establecementos locais. Estamos xa liquidando todo o que temos porque realmente con Internet e con isto de Amazon e todo isto, a xente hoxe en día, pois xa sabes, compran máis por Internet que prefieren comprar por Internet antes que vir á tenda propia, a tenda física e comprarlo aquí. Coa vestimenta lixida solamente queda desfrutar dunha das celebracións máis esperadas de Pontevedra, a Gran Festa Medieval.